Viaxeiros o tren, galegos tamén, cantaban os Resentidos. Aquí seguimos, subidos ao tren da Revenida, segundo programa sobre o festival que está a celebrar en Vilasoán. Estamos cos Terribles de Arousa, estamos aquí con Carlos, que, bueno, é un dos membros. Estamos tocando xa de mañán pola vila, non? Que tal en Vilasoán? Estamos ben aquí? Aquí de maravilla, hai un que é daqui, Álvaro, e é como se fora daqui tamén, meus abuelos eran daqui, o sea, estou todo na casa. Na casa, non? Non é a primeira que vides, non? Xa tedes estado os outros anos tamén. Non, ten 11 anos esta festa e 11 anos nós tocando e 11 anos de pregonero eu. E 11 anos de pregonero? Sí. Eso que non sabíamos, que era o pregonero da festa, que é o pregonero. Se non veño eu non hai festa, sei que... E bueno, tamén presta, non? Que nas festas, unha festa rocanroleira como esta, que tamén se lle dá un pouco de cabida, non? A música tradicional, aparte un grupo como a vos, Terribles, que sodes, levades moitos anos e coñecidos non só aquí na Arousa, por lo menos no Morrazo, chejan notas de vos, entón está ben que se dea tamén, non? Apoio. Home, normal, isto... O principal da festa é precisamente esta romería, tomar as revenidas, unha romería sin gaiteiros non é romería, non? Eso por suposto. E ides tocar máis ou xa ahora xa vais a parar de comer sardiñas? No, un poquinho máis hasta que entren ahora aquí outras bandas tamén que veñen de tambores e de estas cousas, pero si hasta que cheguen eles media hora máis ainda estaremos por aquí. Nós somos incansables, Sodes incansables. Podían chamarnos os incansables. Os incansables, que estaba pensando eu que hai algún cuarteto de gaites, somos incansables, Sí, tamén tiña uns amigos na Coruña que eran os tempranos, pero non eran moi tempranos, sí, por supuesto, sí. Pois se sodes incansables, tedes que vir a tocar o carnaval do Ío, que ali vai gaiteros de 48 horas sin parar, No, facemos un convites aquí ahora en vivo e en directo, os Terribles de Arousa para o Ío, para o carnaval. Sí, pero a tanto non me arriesgo. sei como son porque compañeros meus foron a ese, cos de Ío non se pode, non. Hai que matarlos cun sacho, carajo. Sí, somos así. Bueno, pois nada, seguimos con dos grupos máis coñecidos, máis importantes da música tradicional galego, un cuarteto leva moitos anos, os Terribles de Arousa, que hoxe non son cuarteto, hoxe veñen 5. Está todo rico, ¿no? Esta mesa da gusto mirar paella, Aquí hai de todo, chicos. As sardiñas son de primeira, están buenísimas. Home, que esa dixo que leva 40 anos asando ya. Sí, a sardiña de Vilasoán ten que pingar no pan, este ano pingan ben, Están maravillosas. Nunca comín unhas sardiñas como este ano. Moi buenas, sí. Isto é un cacho de sardiña que sabe ben. Pingar no pan, non ten que ser en San Juan,
Con tal de que estean boas, vale calquera mes. Hai que ir a lavar as mans despois, se non se... Hola, que tal? Bos días, que tal? Que tal está todo? Ben ou non? Sí, Xa pros as sardiñas? escoges a una mala. Por que escollo unha mala? Non me digas que... Xa estive onte na festa ou que? Sí. Non fose a única, non está ben? Están boas? Sí, a ver, contame algo. Están moi ben. Están ricas as sardiñas, non comiches algunha sardiña? No? Nos gusta moito. Pois se vais a empanada. Vas ben, vai ter que comer. A ultra comida. Aquí temos unha ultra comida. Están boas as sardiñas ou non? Están tremendamente malas. Peor están na... Onde están peor? Na Coruña ou en Vilasoán? Hostia, na Coruña, gusta máis este micro. Na Coruña as parrochas están ben boas. Pero iso é outra especie, como é? Esa é a mesma especie, pero máis saborosa. Pero bueno, teñen máis que sardiñas, que hai de todo, Bueno, por A mesa dá gusto mirar para elas, se volvo a dicir, Que temos nenos, temoña que traer algo de... unha máis tortilliña. variado. Claro, eles con sardiñas non lle chegan. Non pasa. E van comer a tortilliña, uns xouriciños. Si, levámoslo o día, vamos levar a tarde así, contentos. Pois moi Ala, proveito e que te vai disfrutar. Graciña, hasta logo. Vamos a facer efectos de cámara. Para o grupo local. O Teleshow no. Festival Revenida. En directo. Hola amigos. Que estamos aquí, moi ben. Como vivides o festival? Nada, olindo as sardiñas que non temos cartas para compralas, tío. A posulias que che chega abondo. A ver se me invitan por aí. A grasiña se vale. Probache as sardiñas? Ainda non, estou ca tortilla, cos pinchitos primeiros. E tes pensado probalas ou non? Por suposto que sí, claro. Home, as sardiniñas de aquí de Vilaxán dis que son as mellores, non sei, teño que probar a ver. É a primeira vez que ves ou xa tes... É a primeira vez, non é a primeira vez. A primeira vez que ves? Sí. Pois tens que probalas, pásame ben, vale? Probareinas. Grazas, chao. Ultracando, señora. Compre, Merkel. Merkel, señora. Merkel. Estamos con Joan Quintáns, un dos organizadores da Revenida. Estamos aquí, segundo día, sardiñada. Como vai indo, Quintáns? Moi ben, estamos aquí xa no segundo día dos festivais, moi cansadiños, pero bueno, xa estamos pa outra, vai empezar as actividades e aquí a xente xa comendo. Bueno, mala voz non tes, ten peor voz o entrevistador, cas? Eu non canto, bebo menos que o entrevistador, que xa chegou aos oídos que foi bo onte. Que tal foi o concerto de onte? Diplomáticos, Heredeiros, Rastreros, Ultracans, bueno, as bandas outro, que tal? Moi ben, superaron as previsións de xente en taquilla, por momentos costounos, hubo colas e demais, pero bueno, quitouse todo diante, moi contentos, e polo que se ve a xente tamén moi contenta. Sí, ¿no? O que nos fixamos nós é que despois ven moita xente de fora o festival, pero despois na sardiñada agora vais a moita xente de Vilasoán, ¿no? Eso tamén presta que veña xente no da vila e que apoie o festival, ¿no? Sí, claro, aínda que moita xente ven e non consume nada, sobre todo a xente da vila é un problema que tenemos que solucionar, pero bueno, é unha festa que se vai de Vilasoán para todo o mundo, e sobre todo contando tamén ca xente de Vilasoán. Bueno, pues nada, de Vilasoán para todo o mundo, seguimos aquí, nos Revenidas. Boas tardes, estamos aquí con Fanfarria Taquicardia. Acaban de rematar o pasarrúas aí pola Alameda das Revenidas e bueno, que nos conte un pouquiño. Que tal vai o día? Vamos ben, chegamos fai un ratiño, estivemos bebendo unhas cerveciñas aí co bar de organización, que está todo moi ben, está todo moi ben plantexado, e dá justo ir a estes festivales que organiza xente, así para a xente, e que se ven distintas xeracións de persoas reunidas en torno a unha mesa, en torno a un plato, a música, compartindo sensacións. Está guai, ese é o ámbito que nos mola nos. Está ben. Está ben. O sea, que deso se pode sacar que é máis cómodos facendo pasarrúas que encima do escenario. Sí, non, nos encontramos cómodos igual nos dous lados. O que pasa é que temos máis experiencia no pasarrúas porque é o que ofrecemos de momento. Ahora que gravamos o disco Sístole Diástole, pois xa plantexamos un poquinho facer un rollo un poquinho, un system deste que está de moda, non? Pois aplicarlo un poquinho a fanfarria e meter un poquinho aí carjao de bombo e punchi, que sempre ben para os escenarios, para ter algo que para moverse, está guai. Traballar, que traballamos todos os martes ali en Candeán, dando duro e nun garito, e ensaiamos moito,
Aí estamos, facendo cousas, sen parar. Este verán temos moito chollo, dá gusto ir así por Galicia adiante. Estivemos en Asturias fai un fin de semana, moi ben tamén, nos tratan sempre moi ben, e nada, aí estamos, nos gusta moitísimo. Me gusta. E bueno, agora temos un disquiño que sacamos fai uns meses que se chama disco Sístole Diástole, que, bueno, fai referencia aos movimentos do corazón. Como somos a Fanfarria Taquicardia, pois plantexamos en facelo así, e fixemos 1000 copias, a 3 euriños están na venta, e nada, logo entraremos a gravar un disco un poquinho máis grande con outras cousas, con un poquinho máis de taquicardia, e sorpresas. Para cando? Para dentro de moito, para dentro de pouco? Plantexamos un ano, así verán que ven, así, con este inverno plantexalo, facer temas, darlle pa diante a outro sentido, non? Xa ten pouco sentido que fixemos no primeiro, darlle outro pouco sentido, pero noutra dirección, que a ver se sale ben. Poucho Microestudios, estamos grabando un estudio de recente fundación que traballa dende a casa, o home o leva o ben que pode, e a verdad que ben, invita a viño sempre que pode, ali que ten a bodeja ao lado, e nada, aí estamos, que somos poucos, pero somos os que somos. Poucos e nerviosos. Taquicárdicos, sí, nada, a ver se fala alguén outro, porque xa debe estar o carallo a miña voz. Falas ben. Bueno, eu penso que mellor explicado non podía quedar, así que deixárvos cun par de temas deles, que os disfrutedes. Aupa aí, estamos. Sístole! Sístole! Estades facendo selfie da sardiña? Sí. Xole.
Ceros a parrillada, xa levo 17, non sei canta tortilla, non sei canto criollo, non sei canto se leva churrasco. Arre, hostia, isto é Villajuan, o que non hai, que o que non veña, Un saludo a Barcelona, de miña parte a todos en Barna, acampada a Plaza Cataluña. Un saludo para todos. Marchounos, Sole marchounos. Que tal en Vilaxoán? Moi ben, moi a gusto, sí. Que é o primeiro ano que ves ou estás estado máis veces xa? Non, o segundo. Segundo ano, moi ben. Gustarnos moito. Gustamos moito. Sí. Pois nada, deixamos de que sigas coa sardella e co selfie. Veña, pasa yo ben. Gracias, chao. Es de aquí ou ves pa festa? No, veño pa festa, claro. Sí. Se non nos queras músico tamén, tocas, ves tocar ou ves a festa? Como é? Veño a festa e toco en casa, claro. Onde tocas? Tocas en algún grupo? Toco en solitario como cantautor, teño algún grupo de thrash e teño outro grupo de rock and rolleiro que se chama Escaqueo. Escaqueo? Escaqueo, que somos de Neda. De Neda? Ben. Rock and rolleiro e... rock and roll de casa. Pero se ves a disfrutar, ¿no? Sí, claro. Hai que decir, as reuniones que traen Escaqueo para no tocar, despasar yo aí o CD os organizadores. Encantaríame tocar aquí nesta festa que é preciosa. Teño unha queixa grande que eu son vegetariano, non teñen nada de comida vegetariana no festival, entón hoxe comín pan. Bueno, pues traslademos a... Oye, tamén é certo que hai que dar comer a todo o mundo. Hai que darlle cabida a queixa, bueno. Bueno, nada, deixamos vos quedades aquí disfrutando, veña, un saudeño. Rock and roll. Chao. Este tema es para todos los compas que se han quedado en el camino. ¡Va por ellos! ¡Heroína asesina! No podemos olvidar todo lo que sucedió pocos años atrás. Movimiento juvenil, revuelta estudiantil, obreras en la ciudad. Entonces apareció como por invocación el arma más eficaz. Ella fue quien silenció las voces de insurrección, ella fue quien las mató. Que parezca un accidente, no un asesinato. Utilizaron el veneno para quitarlos del medio. ¿Cómo es? Somos los hijos de los muertos de vuestra heroína. Ella fue la culpable. Generación perdida. Sabemos perfectamente quiénes son los asesinos de tantas inquietudes presas en jeringuilla. Heroína aliada del poder. Tantos caminos aún por recorrer. Dulce princesa con doble moral. Un lado dulce y el otro mortal. Esa es la verdad, todos lo sabemos. No miréis para otro lado ni os hagáis los extrañados, ya que parece evidente quién salió beneficiado. La heroína fue heroína del sistema y del Estado. Heroína consentida por los altos cargos. ¡Vamos! Que parezca un accidente, no un asesinato. Utilizaron el veneno para quitarlos del medio. Que parezca un accidente, no un asesinato. Acallaron sus ideas enganchándolos al jaco. Somos las hijas de las muertas de vuestra heroína. Ella fue la culpable. Generación perdida. Sabemos perfectamente quiénes son los asesinos de tantas inquietudes presas en jeringuilla. Heroína aliada del poder. Tantos caminos aún por recorrer. Dulce
de pensión. Estamos aquí con algúns dos membros de aquí da Ría que van comezar agora a súa proba pois na segunda xornada de Revenidas. Están, bueno, pois acabando xa, non, a xira de Anos na Rúa. Gabri, como vai? Ben, sí, estamos a piques de rematar esta extensa e maravillosa xira que acabamos de facer, celebrando nosa década como grupo, e nos queda este bolo na Galiza e outro en Cataluña para finiquitar o asunto. Pero canto tempo xirastes con isto? Ano e pico, non? Foi Llevamos un ano e pico, realmente xa temos 11 anos. Dende o Castañazo, non? Non comezou no Castañazo? No, comezou no Viña Rock do ano pasado. O sea que, eso, dende maio 2013 ata hoxe. A realidade é esa, non vamos a mentir a ninguén. Xa temos 11 anos. Xa son 11 anos na rúa, non? Sí. E haberá para 10 anos máis ou non daqui da Ría? Home, eso esperamos, non? Sí, ¿no? Por traballo que non sexa, verdade, tío. Estamos aí cada vez involucrándonos máis no proxecto, tirando para arriba, gravaremos novo disco para ano que ven, a traballar e a darlle caña. Sí, a verdade é que parece que estás tocando bastante polo país, pero tamén por fora, non? Daqui da Ría pega aquí moito e pega por aí adiante, non? Como decía, veces no Viñas, acabades tamén ahora xira en Cataluña. Bueno, no, reciben vos ben por aí adiante. Sí, a verdade é que é bastante gratificante sair fora da túa terra e encontrar co que a xente resposta, cantas cancións en galego, hai seguimento do grupo, increíble, a verdade é que moi contentos. Moi ben. Bueno, decides, no, que tedes disco novo, ano, podes, a ver, danos unha primicia, Gabri, que a ver se nos vai o barco a pique. Cuidado, vamos chancla. A ver, primicia aquí, que se pode contar xa dese novo traballo? Non se pode contar nada. Pódese contar que estamos empezando a pensar en él, en como plantexalo, en como facelo, pero realmente plasmado non temos nada. Sí que temos varias ideas, temos ganas de facer cousas frescas e de traballar igual con outra dinámica distinta aos últimos anos, ¿no? Pero bueno, que realmente está o proxecto plantexándose todavía, ¿no? A xente pensa que xa temos cancións grabadas e tal, e no, ahora ven o momento de realmente pois plasmar as ideas que están aquí dando voltas, ¿no? Sentarnos e currar, que bueno, é un proceso que tamén mola, sempre son un par de meses ou tres aí de quedar moito, de vernos moito, de discutir un pouco e de bueno, que de parir algo novo, ¿no? Discutir, no, hai que discutir, é importante, se non hai discusión non hai chichas, Nos gusta el roce, nos gusta el roce. Roza del cariño, que din. Entón non vai haber ningún tema novo hoxe, no? O reportero de hoxe vai ser o reportero de aquí da Ría desta xira, Estamos levando aquí na xira de Anos na Rúa. Nada, home, hai algún detalle e tal, pero estamos traballando na mesma liña agora mesmo. E bueno, e apostades polo disco, no? Porque agora hai moitos grupos que están apostando pois, por sacar un tema con videoclip, na que vos tamén traballades moito na parte, no, audiovisual, pero apostades por un longo, no? 10, 12 temas, disco. Sí, bueno, temos a idea de tal vez ir sacando pouco a pouco cancións. Bueno, despois unha vez que teníamos as suficientes para facer un disco, pois tamén sempre mola, no? Sempre nos gusta ter algo físico, pois como souvenir, máis que nada para a xente, no? Como un recordo, como unha, bueno, pois como unha peza de coleccionista casi, que hoxe en día é o que son os discos, ou un vinilo, ou un CD ou algo así, pois é máis que nada por ter físicamente algo nas túas mans, no? Do grupo que te mola. Entón, sí, iremos sacando cancións pouco a pouco, iremos facendo, sabedes que sempre facemos historias paralelas, como vídeos, concursos ou o que se nos vai ocurrindo, estamos pensando en facer unha curta, van saindo moitas ideas. Pero sí, cando teñamos 10, 12 temas, completaremos con un disco con su plastiquiño, con todo o rollo. Cos créditos, porque a xente, no, que se vai perdendo iso un pouco, non? Que nos defendémolo, hai moitos grupos que din que, no, ahora van máis o tema, no? E nos como ouvintes nos mola mogollón o rollo de coller o disco, abrilo, ver os letras, ver os créditos, tocar a música, ¿no? Claro, realmente mola, cando pillas o disco, abres, vas a mirar aí a quen lle agradecen ou onde gravaron, ou lees as letras, te paras un rato, ¿no? Eso que facíamos antes de mercar un disco, joder, antes estudiábamos os discos, tío, ¿no? Había que era o teu disco, tiñes ese, o escutabas unha e outra vez, entón valorabas moito máis, apreciabas moito máis a música. Hoxe en día, con este rollo tan volátil igual, ¿no?
está guai porque chegas rapidamente a todo Dios, pero eu sigo pensando que hai moita xente que valora moito o rollo físico e está guai. Sí. Algún quedamos aí, algún vai quedando aí. Sí, eu mismo. Se poden ser vinilos, mellor, a verdade. Últimamente me mola máis. Sí. Bueno, está de moda. Sí, está de moda, E bueno, traballades tamén o tema do visual, como di Gabri, non? E aparte, vídeos moi guapos, porque eu que sei, este último o de Terra foi espectacular, non? E aparte que van recibindo premios, non? Digo que ten que ser unha cousa gratificante que se recoñeza o traballo, non só musical, sino o traballo que leva, que un chollo, non? O traballo visual do vídeo, que pois collete premios, non? Por aí. Sí, a verdade é que temos sorte de contar con xente como Something Visual, que son os que traballan na tarefa da imaxe. O proceso de elaborar un vídeo con esta xente é moito máis sinxelo, non? Faise no máis doado a todos, pois dende que nace aí, claro, tamén son amigos, sabes? Publicidade aí. Non, pero é o tema, non? Que cando te xuntas cun bo equipo, pois os proxectos evolucionan máis rápido, as ideas son máis claras, non hai que... non tes dudas, non? É gratificante, pois, que podes chegar a ter traballos deste tipo, sabes? Que reciban premios en Cannes, que a xente lle mole, que todos os días hai alguén que comparte o vídeo de Terra ou que o descobre, sabes? É algo que para nós, sabes? É o que buscábamos realmente cando fixemos, non? Pois bueno, xa sabedes, non? Mentre esperamos polo disco novo e polas cancións novas, queda seguir gozando do traballo de visual que teñen ou de concertos como que van dar agora aquí en Revenidas. Una noche sin estrellas, un silencio atronador, una carta sin final, escrita en rojo. Hoy te escribo para decirte, amor, que no podré volver, lo sé, sé bien que nunca volveré. Me han llevado muy lejos de ti y de tus hermanos, sé que no lo podéis comprender. Fueron muchos años para conseguir una realidad que quise defender. No estaba dispuesta a regalar todos nuestros sueños de libertad y soñando al piano una vida feliz. Cerraba los ojos para imaginar la tierra donde os vería florecer entre los jardines de vuestra niñez. Y llegan ahora para destruir el sueño que hemos querido vivir. Y llegan ahora para derrotar a las ilusiones y a la libertad. A la libertad. Roja nuestra sangre, rojo el corazón, roja nuestra lucha y nuestro calor. Sin cambiar de idea ni de convicción, moriré gritando revolución. Sacó la noticia y tuve que asumir lo que pasaba y no quise huir, plantándole cara a la libertad y por tanto a ellos que vienen armados. La gente del barrio salió a levantar las barricadas para frenar aquella ofensiva del militar faccioso y cobarde que vino a matar. ¡Vámonos, vámonos! Llegan ahora para destruir el sueño que hemos querido vivir y llegan ahora para derrotar a las ilusiones y a la libertad. A la libertad. Roja nuestra sangre, rojo el corazón, roja nuestra lucha y nuestro calor. Sin cambiar de idea ni de convicción,
las armas por veros crecer, brindaros un mundo mejor que el de ayer. Era imposible retroceder, lo aposté todo y me tocó perder. Estoy encerrada muy lejos de ahí y dicen que ya nunca podré salir. Solo deseo que me recordéis, pues yo a vosotros no os olvidaré. Nunca os olvidaré. Roja nuestra sangre, rojo el corazón, roja nuestra lucha y nuestro calor. Sin cambiar de idea ni de convicción, moriré gritando revolución. Una noche sin estrellas, un silencio atronador, una carta sin final. ¡Viva Galiza, Ceibe! Ouven sus putos grilos. Que escoitas, é o pitido do último festi. Estamos nun descampado en medio de Vilaxoán, tío. Risco extremo en Vilariño. A ti pítenche. Psst. Ei, a ti pítenche. ¿Qué? Bos días, dinos cantos kilos de sardiñas se van faceros? Eu creo que unha tonelada. Unha tonelada de sardiñas? Mais ou menos. Está feito por min isto. Entón, saben que van sobre seguro, non? Un veterano. Un veterano. Cantos anos levas facendo aquí sardiñas en Vilaxoán? Como 40 anos. Como 40 anos xa facendo aquí sardiñas, sí, señor. 40 anos. Do final de meu sogro. Foi un guión para isto. Sí, señor. Xa lle te escollido punto entón tamén, non? Claro, por eso. Ahora, meu sogro foi toda unha vida peixeiro, veu de Alemania, metese cunha furgoneta e asar polas festas, adiante. Pois moi ben, pois é así, entón seguindo a tradición do sogro, non? Moi ben. Foi o ídolo. Moi ben. Bueno, graciñas, Un poquinho de todo. Bueno, hai as caixiñas que son posavasos, joyeiros, logo hai broches, diademas, ilustracións, logo hai as esculturas dos animales, tamén unhas lámparas, hai un pouco de todo. Fas ti algunha destas cousas, non? Como é? Eu fago a maioría, menos as caixiñas que as fai o meu mozo, o resto fago eu. E véndose ou non se vende nos festivais? A xente gasta aquí ou gasta en viño? Bueno, gasta en todo un pouco. Hai para todas as cousas. Bueno, pois que vaya ben, que seca ben o día. Veña, graciñas, chao. Hasta logo. Vimos aquí a Feira das Revenidas porque pensamos que é un sitio onde a consciencia da nosa propia cultura, da nosa propia lingua, da nosa propia literatura, pois en certa maneira ten un bo aprecio, non? Que se venden libros, debíanse vender moitos máis porque a xente desgraciadamente pois non valora o que a importancia do que a nosa o noso produto cultural que é a literatura galega e a lingua e sobre todo os libros en lingua galega sobre a historia, sobre o patrimonio, sobre a etnografía. No caso das Revenidas, eso un pouco exemplifica esa simbiose que hai coa nosa cultura, non? Esa necesidade de identidade co noso propio. Nós evidentemente queremos ler e vender máis libros porque é unha cousa, é un feito que se retroalimenta. Mire, traedes, ides tamén a outras feiras, a festivais, o sea, quero dicir, a feiras do libro e tal, o que traedes aquí é distinto que se leva a un festival ou unha feira normal? Hai literatura enfocada a música aquí ou traedes unha... Sí, evidentemente, nos, se podedes ver, temos aquí unha pequena escolma de temática sobre música. Berrogueto, Kepa Xunquera, Miro Casabella,
Milladoiro, con Antón Soane, ou mesmo xente da Nova Fornada, non? Os diplomáticos de Monte Alto, con Xurxo Souto, que hai algunha literatura del que acaba de sacar un libro sobre contos do mar de Irlanda, non? E, bueno, este é unha pequena biografía dos diplomáticos, non? A parte deso, outra das novas voces moi quentes e moi na lingua que eu falo, desta Palestina galega. Sí, Naya Sami. Sí, e de o rap poemas, onde música en clave de rap, pois os nosos poetas, non? Evidentemente, nós temos máis de 14.000 títulos no noso fondo, que como somos unha librería só de libro galego e portugués, pois tratamos de ter todo o que se publica en galego e portugués, non? E fixemos unha escolla pensando neso, non? Un pouco no que é o Festival de Revenidas, e que define un pouco o que é a música galega que se está facendo e que en certa maneira pega na xuventude galega, non? Moi ben, bueno, pois moitas gracias, que vaya ben, que se vaya vendendo, que se lea máis, que sempre fai moita falta. Por suposto, é moi necesario para que a xente teña un pouco de espírito crítico e non trague as mentiras adobadas que se contan, non? Temos que primeiro identificar o noso para poder situarnos no mundo, e iso é o básico, non? E a música, en certa maneira, axúdanos a meternos e identificarnos con eso, non? Moi ben, pois moitas gracias, hasta logo. Si non me queres ver, non mires. Si non me queres mirar, non escoites. Si non me queres chamar, non me chames. Eu só sei que se seguimos así como é. Hai que bailar máis, tíos e tías. Hai alguén aí, aí non se escoita nada. Si non me quero reír, non me río. Si non me queres chamar, non me fío. Si non me queres mirar, non me chames. Eu só sei que se seguimos así eu vou tolear. Moitas gracias, de verdad. Estamos aquí sábado pola tarde despois dunha noite durísima de revenidas. E bueno, acabamos de topar o coche máis ecolóxico do festival, que vai con auténtico e xenuíno biodiesel, como podedes observar. Vamos ver cales son os donos. Estamos aquí con Terbutalina, despois de que Fegafe levantara a sanción polo último espectáculo lamentable ali no Repercusión. Y, gracias por las peticiones de liberdade, de volver ao chollo, joder. Tienen que ser todas así. Pois nada, ahora vamos a facer algo así máis serio, como che dicía, rollo negro sobre blanco. Vamos por aquí, vamos a facer rollo das gafas. Como vai o proxecto da Terbualdea? Que se sostiñen dous pilares fundamentales, tío. Son tío culto que lee moito. Hostia, tío. Estaba ali, ten dous pilares fundamentales deste proxecto, son concertos de Terbutalina todo o día, eso non atura nin Dios. Non durante todo o día. O resto do día hai prohibición de sexo indoor. Entonces, isto promete. Como vai? Avanza ou non avanza? É unha idea que temos para facer de verdad. Avanza, xa está rosado o terreo xa. No, de verdade, isto de... Hai unha aldea na Ribeira Sacra. Hai un blog. Montar o grifo da birra, está casi. Vou facer publicidade. Hai un blog que se chama Compra tu aldea. E hai aldeas desde 15.000 paus, E se non, desmiéntemelo. Hai aldeas por 15.000 pavos e lo sabes. E lo sabes, tío. Anda que sí. Pero bueno, é un de tantos proxectos que temos. Por ahora temos a Terbuneta que vamos tirando. A Terbuneta ecolóxica, Terbuneta. Percar. Sí.
Fusiona licor café. Sí. Bueno, ahora preguntarlles, isto é a outra quedou pendente. Como foi a experiencia de ir tocar ali máis aló de Cebreiro, pa terras indómitas desas ali? Sei que ibades tocar con Loopers e tal, por Cantabria, como foi? Estuvemos por aí, polo norte, por Cantabria e tamén estuvemos en Oviedo e tamén despois estuvemos en Barcelona, Zaragoza e Madrid. A verdad que... sí, lo afirmo. É verdad todo eso. Bueno, hasta aí verdad. A verdad que funcionou ben. Sí, unhas 1000 personas por bolo, así. No, pero funcionou ben, de verdad, sabes? No, ben, contentos. Foi unha experiencia de puta madre. E a experiencia esta coas Loopers esa de ter un grupo que tiña moi boa pinta, Moi ben, moi ben. Ti dilo polas cantantes, No, joder. No, que me molou. Vi o vídeo das tipas e digo, hostia. Ves o vídeo das tipas. Pero bueno, había xente detrás, joder. Sí. No, moi ben, moi guapas as dúas. Pero eran mozas. Moi boa xente, de puta madre, verdad. Sí, funcionou ben a conexión. Había rollo polo feiro. Demos tocamos no Liceo Mutante. Moi ben. O sitio de puta madre. De puta madre o sitio, nunca tocáramos e despois fixamos así como eles buscaronos un ali en Oviedo que xa tocaron nunha sala e despois fomos nós ao Liceo Mutante e así é como ten que ser. A romperla! A romperla, Fermín. Bueno, e logo do proxecto aquel secreto que tiñamos na repercusión que non se poido desvelar nada, xa se pode desvelar algo ou sigue sendo aí? Nunca. Todavía son documentos clasificados. Do nombre do último disco, dis? Home, sería unha primicia increíble. No, pero no. Non se pode. Aquel día casi, que estábamos medio... Ti veches a pique, estaba aí. Pero tiraronme aí do frema. Non o nome do siguiente, sino o do último. O último, que no, o siguiente non vai ser o último, que ahora estamos aí en la cresta de la ola. Surfeando. Penso que con esto xa pechamos o chiringuito, así que devolvemos a conexión, compañeros. Pasade ben. A romperla! Non sei que fago eu aquí, non sei que. Non sei que fago eu aquí, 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 Griten máis si queren, griten máis si queren.
máis si queren, hostia. Bailan a ritmo de orquesta, bailan a ritmo de orquesta, bailan a ritmo de orquesta, baila. Baila a ritmo de orquesta, baila a ritmo de orquesta, baila a ritmo de orquesta, baila a ritmo de orquesta. Baila, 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 baila. Estamos con Isabel Risco, que está tamén aquí nas Revenidas. Veunos presentar, bueno, o seu personaxe Naviz Aguel e a Viaxe Espacial. Que tal aterrou aquí en Vilasoán a muller Naviza? Pois a muller Naviza tivo que ir desbrozando porque hai bastante... Hai moito que desbrozar por aí adiante, por todo o país adiante. Xa dixen que fixen 5 pistas novas a beira da P9 para non pagar peaxe, para ir xa directamente polas pistas. Pero moi ben, chegar aquí, isto é unha maravilla, chegar aquí a Revenidas e ver toda esta xente, toda esta actividade, tantos concertos, tantas actividades, isto é unha maravilla. E ainda me arriba hoxe, Gala Solidaria de Circo co povo saharaui. Un desfase auténtico, unha maravilla. Sí, porque a gala que está vendo agora non é solidaria co povo saharaui, non, aquí sempre houve moito apoio en Revenidas, non a esta xente palestina. Non sei se has estado máis veces en Revenidas ou non, é a primeira vez que ves. Xa estive algunha vez máis e sempre é unha referencia do Festival de Revenidas, ten que selo e seguirá o sendo, porque non nos queda outra. Hai que manter estas cousas porque tamén son cousas patrimonio noso, como se dixéramos unha igrexa románica, pois tamén é o Festival de Revenidas. Claro. A nosa cultura, todo iso hai que reivindicalo e ao mesmo tempo a capacidade que temos para ser solidarios e solidarias, porque aquí este país é un país de xente solidaria e ben o temos demostrado, a pesar de que somos pobres e que tamén necesitamos axuda, nós axudamos porque somos boa xente, que carai. E aparte o Revenidas Bravú este ano, que fai 20 anos o Bravú. Onde andabas ti hai 20 anos, Isabel? Pois en Coruña, co Bravú. O que pasa que era moi pequena, era moi cativa, pero recordo xa esas vibracións do Bravú ali por Monte Alto, que logo se expandiu por todos os barrios de Coruña, porque eu reivindico esa Coruña de barrios, pero esa Coruña tamén galega, hipergalega, fuxindo dese cosmopaletismo absurdo, porque que hai por desgraza, que se xenerou aí, pero non, en realidade hai que buscar esa cidade de parroquias, esa cidade galega, esa identidade. E o Bravú soubo moi ben recoller todo iso e eu, bueno, imagínate, pois eu era pequena xa por aí escoitabas os diplomáticos e tal. Se fervía, non? Xa fervía. Mi madriña. Pero sempre se dixo, non, de Coruña e de Vigo, sempre ese tópico das cidades, e ao final, non, dentro de Vigo, dentro da Coruña, son confederacións de aldeas, de Vigo sempre se di confederación de aldeas, e a Coruña o mesmo, non? E hai que sacar a luz iso, non? Esa galeguidade que teñen as cidades, está claro, non? Ainda hai pouco houve as festas da Gaiteira que levaban 3 anos en facerse, a Gaiteira, que ademais Coruña se ten Ferrados Coruña e grazas ao antigo Concello de Oza, esa é a referencia coruñesa que lle dá territorio a Coruña. Ainda foron as festas na Gaiteira e dicía eu, bueno, cando facía de Naviz Aguel tamén, entón falando de Coruña, eso que está aí abaixo, e a día de hoxe ainda hai xente maior na Gaiteira que cando vai ali abaixo, a ese Coruña que é o primeiro que ves, di, baixo a Coruña, claro. Baixo a Coruña. E como funciona? Porque é un espectáculo que faz que está pensado para un local ou para un teatro. Como funciona levar iso a un festival de música, non? A xente receptiva, non é? Este ano está sendo, sabemos que tens en algún sitio máis, non? Funciona ou non funciona? Pois eso, que é teatro, que é un sketch, que é interpretación, claro. Ao final, dentro dun festival de música. É diferente, claro, cambia totalmente o formato. Por exemplo, onte foi nun prado onde se fai ali onde está o bochinche, onde está o escenario, no campo da festa, vamos, ali de Moeche. E era un prado, e ao mesmo tempo como Naviz Aguel é unha superheroína galega moi galega, moi da terra, moi rural, moi do campo, pois daquela, ao principio cando vas facelo diste, ai mamaíña, estou aquí medio do prado, como vou facer? Pero logo xa ves o prado, ves a terra, ves as silveiras que están sen desbrozar e xa hai que adaptarse, pero a adaptación normalmente non hai problema, porque ademais a xente aquí sempre receptiva e temos un público que é unha maravilla. E iso é o que o 65% ou 70 ou 75% é o público dá unha enerxía aquí. O público galego é moi receptivo, é unha xoia, outro patrimonio. Bueno, pois xa sabedes, ven nun festival, ven nun local, aproveitade para ver a Naviz Aguel a súa viaxe espacial porque paga a pena. Que tal? Seguimos aquí en Revenida, estamos con SES, con María José Silvar, que, bueno, acaba de dar o seu concerto aquí na segunda xornada de Revenidas. Que tal, SES? Como foi? Como funcionou? Abaixo moi ben, arriba, que tal o pasastes?
Bueno, arriba xeneal porque a xente é super profesional, tanto a xente da organización como a xente que traballa no escenario, iso é super importante para nós. E ainda por riba o ambiente é insuperable e para min que ni diola porque os grupos que tocan con, bueno, cos que tocamos son dos meus grupos favoritos. Sí, ¿no? Que tal Familia Camaño, que estivemos mirando era unha pasada, bueno, ¿no? Son deuses, encántanme, adoro. Sí, bueno, falando diso, non, Revenidas é un festival 100% en galego, non? Que había xente, hai xente que di como eso non se pode facer, o festival cobrando con bandas solo do país, eso non funciona. A prova está que funcionou, non? Eso, creo que é un preconceito estúpido, está máis que demostrado. Aquí hai moi poucos grupos, creo, grupos galegos, e falo de grupos galegos en xeral, que canten en calqueiro idioma, que teñan o tirón que teñen os herdeiros ou os diplos. Creo que só se pode comparar a xente como Sinistro Total e pouco máis. Poden ter incluso a mesma capacidade de convocatoria. Eso é absurdo, creo que son rollos que hai que superar xa dunha vez. Joder, cousas como esta deixan claro que iso é unha tontería, que iso non é certo. E máis, seguramente este festival estexa tendo moitísima máis xente. Ainda fun a comprar a sudadeira antes do festival e non había. O segundo día do festival pola tarde, antes das concertos, non había. Eso non pasou seguro, xo como eu, en ningún festival, por moito grupo en inglés e en español que houbes. Bueno, falando diso, onde foi o festival máis bravo, non? Había grupos rastreros, diplos, herdeiros, os grupos máis, bueno, máis modernos, xente máis nova. Ata que punto a xente como a ti que non faz rock bravo, que faz estilos totalmente diferentes, pero como influiu toda esa historia de aí 20 anos, en a que tiras nova daquela, non? Pero como todo eso que pasou no 94, 95, esa eclosión do bravo, como influe en que ahora ti estás tocando aquí e facendo música en galego? Influe totalmente, porque eu no 95 tiña 13 anos. Era unha rapaciña da Coruña que fora criada en español, aínda que toda a súa familia era gallego-falante, e resulta que aparecen uns tipos que nos ensinan a todos os rapaces que cantando en galego tamén pode ser guai. E tamén é guai cantar churras, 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 e ano 37 guerra civil, non? Entón, para min, xente como Xurxo, que son intocáveis, que son deuses pajanos, non? Dos que a nós nos gustan, pois foi para min foi máis normalizador e máis dinamizador que case se me apuras ningún outra gran figura de outra gran arte, non? Porque el nos ensinou aos rapaces que o autoodio era ridículo, e iso é unha ensinanza impagable. Para min é impagable, primeiro e antes de nada, porque eu vivo realmente a miña realidade, a miña identidade, quen eu son, e despois porque nós podemos facer cousas como esta, e eu podo vivir de cantar en galego, que son a pasada, todos nós, non? Eu estou eternamente agradecida, sempre digo, Xurxo, non sei que ten que facer para que eu critique, pero matar a alguén, e aínda así depende da quen mate. Bueno, de todas maneiras, malia cantar en galego, que é outro preconceito que sempre hai estúpido, que bueno, así non chegas máis alado para Dornelo e tal, ti demostras que é mentira, non? Porque estás saindo fora, estás triunfando, fucha Radio 3, arrasache, un concertazo, teño que dicircho que estíamos todos aí mirando de noite, aguantando para ver o concerto. Ao final, a barreira idiomática está na cabeza de algún, pero non existe. A barreira idiomática está aquí e está niso, nunha situación que xa non é diglósica, que nos dera, xa é de asimilación lingüística e identitaria completamente, idiosincrásica, onde xa casi non podes facer un chiste con sorna porque non te entenden en determinados sitios, non? Entón, a barreira está aquí. Eu vou a España ou a Londres ou a Lisboa, que toquei neses sitios, tanto en Madrid como en Londres, como en Lisboa, como en Euskal Herria, en diferentes países. En todos os resultados foi exactamente o mesmo, non? Exactamente o mesmo. Eu acórdome que cantando unha ranchera en Inglaterra me decían, eu non sei, chorou, non sei canta xente, non? Esa botón falta conexión. Eu non sei que decías, pero era de amor seguro, non? Pois igual que nós, tío, cos outros temas, sabes? Nós sentíamos en Tears in Heaven e todos esos temas, cando aínda non podíamos entender que decían. Nós sentíamos, porque o que canta con sentimento ao final transmite, e eu non podo cantar igual cando canto na lingua na que penso e na que soño que cando canto noutra. Eu, e sinceramente creo que ninguén, pero bueno, se estes agora, bueno, tivese 2 traballos e tal, que plans tes así a curto prazo ou a medio prazo? Hai disco novo? Como vai ser o 2015 para ti? Pois vamos a empezar a gravar agora xa, sí, porque eu teño gana. A mí gustame moito gravar
non o primeiro, pero si o segundo, porque foi un disco que gravei eu, que mesturei con Xavier, estiven desde o principio ao final absolutamente en todo o proceso. Gústame un montón, gústame moitísimo directo que máis, pero tamén me gusta gravar. A verdade é que xa teño cancións da Abondo, vou a escoller entre as que teño. E vamos a gravar un terceiro disco, sí, en breves. Eu espero que teo para finais deste ano ou probablemente casi máis probable para principios do que ven. E seguir choiando, quer decir, eu cando me di, no, vas a parar, eu non teño pensado parar, non me, eu teño, non sei, igual unha semana para ir por aí con miña familia, que como di outro tamén son de Dios, pero vamos, non, a mí gustame tocar. Se boto unha fin de semana sen tocar, xa o boto moitísimo de menos. E, bueno, estiveche tamén hai pouquiño con Santiago Serón, volveu por aquí polo país e tal, que, bueno, de algún xeito foi, non, que se apadriñou un pouco naquele concurso que vera na Coruña. Que tal o reencontro con el, non? A xente que estivo, nos tivemos, pero miramos crónicas, a xente dixo que foi tamén, estivo moi ben. Como foi para vos, non? Para ti, estando aí arriba, que tal? Bueno, genial, pero Santiago a mí encántame como compositor, como cantante, como creador en xeral, pero sobre todo admiro a súa faceta intelectual. Santiago é un tipo que sabe moito de moitas cousas, non? Está facendo a súa tese o seu doutorado en filosofía sobre a influencia da música no pensamento. É un tipo que sabe moitísimo de música e de literatura popular, polo tanto controla moito a literatura peninsular. Ten un respecto exemplar polas culturas, pola diversidade cultural e lingüística e identitaria. Entón é moi interesante ver, o sea, sobre todo para min, dígoche a verdad, eu son sincera, a min fai moitísima ilusión cantar con Santiago e tocar con Santiago, porque lle quero moito personalmente, ¿no? Porque me parece un tío admirável a todos os niveis, sobre todo a nivel de calidade humana e a nivel de calidade intelectual, que é o que máis falta hoxe por hoxe, máis que a musical. Pero sobre todo, sinceramente, non quero sonar agresiva ni nada, pero para darlle na boca a uns poucos, sabes? Sí, porque eu estou moi farta xa de que se tome como unha verdade asentada que a nosa lingua ou que a nosa música non pode estar á altura de outras, ou que nós non podemos estar á altura de outros artistas. Eu non digo que eu estexa á altura de Santiago, que en me dera, pero que desde logo cantou comigo con todo o justo do mundo, sen importarlle absolutamente nada eso que ti dis, a barreira idiomática. Non existe tal barreira, non existe. Lástima que teñan que vir de fora outros para decirnos que non existe, pero se teñen que vir, que veñan. E se veñen, alégrome que queden claras tres cousas moi claras, porque desgraciadamente cando veñen de fora parece que les quedan máis claras a algúns. Claro, a verdade é que sí. Mira, estivemos mirándote, por exemplo, en Vigo, na Reconquista, no Berbés. Bueno, tivemos a sorte, bueno, estábamos por ali, estivemos falando coa xente que estaba contigo, con Iván, por exemplo. En 10 minutiños que nos cadrou ali, viñeron moitas persoas, xente que, claro, que na festa Reconquista é unha festa popular, que vai toda a xente, moita xente non ia a ver a SES, pero hai un concerto, achégase, e viñan preguntar, quen é a que canta aí arriba, quen é que está muller que canta aí? Claro, xa sei que é unha pregunta que ti non vas saber responder, pero que hai en SES, o que hai na banda, que conseguides, pois iso, que chegue unha señora cunha filla de 10 anos, chegue unha parella de 25, chegue un señor de 50, e que digan, oi, quero saber do que fai, o sea, quero saber quen é, onde está, que tedes para chegar a xente? Pregunta difícil, claro. Mira, eu creo que o que temos é humildísimamente moita verdade, moita naturalidade, non? Eu son a cantareira, sempre o digo, non me avergonza. Hai mogollón de sustrato popular en min, o xeito de cantar que eu teño claramente como unha cantareira. Eso non ve unha persoa que non saiba como cantan as cantareiras, pero ti velo perfectamente, non? E ao final, esa ligación, a miña educación na tradición, fai que todo o que eu fago sexa moi popular, entendes? A parte, toco xéneros que son... A mí fixen unha pregunta unha vez nunha entrevista que me deixaron atónita, non? Que foi, como te sintes logrando que lograches facendo música non comercial? Se eu fago a música máis comercial do planeta, desde o rock and roll ata as rancheiras. É que son todas músicas comerciais. Facemos música non o fago adrede, pero é que eu criei-me cos meus avós escoitando a Negrete e a Vicente Fernández e a Chabela Vargas e a Paquita, la del barrio, e tamén eso, a Nat King Cole e a Janis Joplin, porque meus avós estiveron toda a década dos 60 e parte dos 70 en Inglaterra. Entonces na miña casa había moita música
moitos vinilos de rock and roll e moitos vinilos tamén dese tipo de música. Entón, eu simplemente fajo o que me sale. E iso creo que actualmente faite despuntar, porque hai moita impostura, hai moito juaísmo que dixo sempre, e na música e nas artes en xeral hai moita necesidade imperiosa de resultar cool, de resultar guai, de resultar... E eu non a teño, tío, porque eu sou unha muller, primeiro, ou seja, que estou criada para asumir un segundo posto desde que nací. Son galega e galego falante, polo tanto, non pertenzo a ningunha cultura hexemónica. E despois unha rapaciña de un polígono normal, bastante prinjadilla, entón nunca fun nada, dixocho sinceramente, non? Parece un pouco, porque eu sei que no escenario son moi tal, entón moitas veces parece que dá esa sensación de que incluso de arrogancia, moitas veces teñen medito, pero eu non o creo, eu creo que son moi humilde, o sea, moi do chan. Pero eso da arrogancia igual vai un pouco metido no que dis de que, claro, de que es muller e que asumes un rol que a priori non tenes que tomar, non? Vemo na cabeza falando un día con unha persoa que foi chofer do Sestal, do famoso monologuista e contista da zona parte da Coruña, de Fisterra, que decía que tiña un problema que era galego, republicano e gay. Entón, claro, ainda por riba saía un escenario... Se eso lle jades, ser muller... Ser muller, claro, por aí van os tiros, non? Bueno, pois nada, vamos a acabar aquí. Desamos vos cun temiña de SES. Para os que non a coñezades, ides a alucinar. Para os que xa sabedes, gozade co seu directo aquí en Revenidas. E agradezo moito que a cantemos todas. Con aire fresco de mar, curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos, é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido, e recollo que quedou, e co que me queda vou, seguindo o meu percorrido. Para seguir camiñando, fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nutrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. Como di? E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, que querense, que emoción da que non pretende nada máis que ser enamorada. Aspiro a soñar esperta para facer máis levadeiro este treito traizoeiro que garda unha fin incerta, e cantar a gorxa aberta e deseñar utopías para encher de luz os días en que o sol non me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando cansorreo reconvertido en poeta, que tengo fora por meta e tengo dentro baleiro un ollar sempre tristeiro, e o pensamento no ar onde voa o meu cantar, onde non hai carcereiro. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, que querente, que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras quede corazón. Invocando a redención neste recuncho do mundo, faise o meu cantar profundo como a terra en ultramar. Coro faise o meu cantar ao saberme secundada, ainda sendo a bandeirada dos que as levan de perder, e por eles que morrer sentíndome acompañada. E na liberdade áurea do melódico elemento, bailar risa cola
do sentir mutilado. Ignora aquilo que eu sei, por el que eu berrarei para velo liberado. E quero bailar o ritmo. Como di? Non se oi. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado. E cabo do silenciado cantar quero con paixón. Que querense, que emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que de corazón. Boas tardes, estamos aquí con Fanfarria Taquicardia. Hostia, agua de taquicardia. Taquicardia. Dalle. A ver, ben certo es que este verán levades un porrazo de concertos, eso... Ela, xente sabe o que é o bo, ela. É o que triunfa o electro latino. Son o Real Madrid da música. Tío, aí non admito eso. Son anti-Madrid, son do Madrid, Como era o Depor Madrid? tamén. Foi unha experiencia... Do Madrid e do Depor levas unha desgracia encima, meu rei. Eso non ten solución. Que maldad, tío. Grabando. Sí. Cago en los maicitos, tío. Vai, sí. Hola, bons días, que tal están as sardiñas en Vilaxoán? Hai que probarlas ainda. Es de aquí ou ves a festa? Dinos ti algo, entón. Eu estou desfeito. Mira, teño unha pupita aquí. Foi unha noite ben dura, amigo. Pero bueno, pero durmes en camiña quente, Sóbrame unha palmo de colchón por cada lado do somier. Alucina vicina. E hai un cacho de preservativo debajo da cama, non digo máis. É o que ten a dinamita, A dinamita o que ten, que non discrimina. Non discrimina. Oye, aquel día chorando porque lle romperon a corda do baixo. A gente en un baixo, non era así, Aquí viñamos a sardillada, non a festa. Vamos a falar aquí con estes dous pedazo de bombóns que hai aquí. Hola, guapas. Algo que decir aquí para a Tele Galaica? Nada. ¿Cómo que no? Nin un besiño, nin algo, nin un saludo. Estás grabando a cámara solo para vos. Ou non? Ai non, grabas para min. No, mira, desde aquel día hasta ahora, o que cambiou é que ahora subimos como 2 metros de altura, pero non seguimos igual, O sea, que pa hoxe... cobrando máis pasta e tal, pero... Somos máis gitanos que antes, ainda, un pouquinho. Incluso máis gitanos. Ainda dicindo a xente aí que somos como matalobos, incluso. Como os de Matalobos, sí, como Carmelo, oístes, tío. Chámame Carmelo, moita xente por aí. Sí, falamos e contéstanos mentras chollas, vale. Bueno, bons días, dinos cantos... Estamos, sí? Sí, por este lado. ¿Así? Sí. Puesto estamos. É de Cangas, misma. Desde Galicia para Adiós, no fai, joder. Son as 5:30 e estamos aquí a cerveza especial do día. Non do Gadis, do día. É a do día, mañán haberá outra, non pasa nada. Pois, iba a facer...